Metidos de cheo na festividade do Entroido e antes da queima da sardiña, un grupo de nenos de Boiro participaron esta mañá nun obradoiro de repostería organizado polo Concello. Aprenderon a elaborar doces típicos destas datas e vaya se lles gustou, non só facelos, senón máis ben comelos. Estuvimos haciendo máscaras y algunas cosas con masa de hojaldre para luego poder comérnoslas. Non, é fácil, só hai que dedicarlle tempo e ter paciencia. Fixen máscaras de hojaldre. Mima, pero iso ten que ser super complicado de facer. Un pouco. Fixemos unha máscara con o papel e despois ca masa que tiñamos no papel, pois poñemos a máscara de papel enriba e fomos por os bordes para facer a máscara por os bordes. Contame, como facíades? Primeiro elaborabades a masa e despois... E despois metémola no microondas e decorámola. E despois está lista. A actividade organizada polo Concello resultou todo un éxito. Ademais de aprender a realizar varias receitas, os nenos compartiron o seu tempo de lecer, axudando tamén a conciliar a vida laboral das súas familias nestes días de vacacións. Sí, están moi motivados e moi emocionados. Gústalle facer cousas con outros nenos, facemos actividades varias e están contentos. Claro, axudar un pouco tamén coa conciliación familiar. A festa non podía rematarse en a tradicional foto de familia na que aparecen todos os participantes deste obradoiro. Peor sorte correron os doces, dos que xa deran boa conta e dos que apenas quedaron.